Pues somos Belén Bouzas, Fran Martínez y Diego Buceta. Xuntas somos a compañía Plácido Domingo e estamos aquí no Teatro Rosalía preparando a nosa nova peza Pentecostés. E de feito gustaríanos aproveitar esta oportunidade para falar de que xa que casualmente o nome da nosa compañía casualmente se relaciona cunha persoa que está de rabiosa actualidade por duvidosas prácticas morais, pois vamos aproveitar esta nova peza e este novo momento para rebautizarnos con un novo nome que ainda estamos pensando cal será, pero como vai ser un novo comezo, seguimos traballando xuntas, pero vai ser un novo comezo rebautizadas con outro nome. Sí. E, bueno, en relación á peza, a peza chamase Pentecostés e é a continuación do noso primeiro traballo. O noso primeiro traballo tiña un nome bastante máis longo, que era Non hai que ser unha casa para ter fantasmas, e nesa primeira peza traballábamos alrededor da idea do aikido, non? O aikido en relación coa danza contemporánea e un pouco estas vías de comunicación. Entón, nesa primeira produción, digamos que nos centramos máis na parte física do aikido, e nesta pretendemos buscar un pouco máis a parte máis filosófica, máis esotérica e máis relacionada coa xeometría. E estamos vendo como facer para algo tan abstracto leválo ao corpo. Entón, está sendo unha búsqueda e unha investigación complicada, pero, bueno, están saindo cousiñas. E, sobre todo, relacionado co tema da luz, non? Na nosa primeira produción era un pouco máis, pois, as fantasmas, as tinieblas, e nesta, pois, máis a búsqueda da luz, e acadar, pois, ese Pentecostés que é, pois, ao final o camiño de cada un, non? A onde queres chegar, que pode ser unha cousa completamente efímera, non? Cando chegas a un punto, descubres algo e despois xa tens que chegar a outro punto. E seguindo tamén coa idea da primeira peza como unha cousa como que creo que nos interesa moito e o mellor define o noso tipo de traballo, que traballar sempre coas fronteiras entre a fragilidade, a forza, a violencia, o amor. Entón tamén estamos, na primeira peza era como o mellor máis enfocado puramente o traballo físico e ora estamos tratando de leválo a outro lugar con, neste caso, con algún tipo de obxectos, de como buscando outras formas nas que seguir traballando esta idea, sobre todo de fragilidade e demais. Pois para esta nova peza, igual que na peza anterior, contamos co traballo coa iluminación de Laura Iturralde, que, bueno, tivemos a sorte de que esta residencia, aparte de ser residencia de creación, tamén é residencia técnica, entón ela puido acompañarnos toda esta segunda semana co xerme do material que fomos creando as primeiras semanas. Entón, ela puido vir esta semana, entón levamos traballando as 4 xuntas toda a semana para comezar iso a perfilar tamén o traballo de Laura, é tremendamente creativo tamén, e para nós non é só como un apoio final de iluminación, sino que era importante traballar xuntas, e de feito logo no traballo se ve que a iluminación é casi como unha personaxe máis da peza, entón foi unha sorte ter esta residencia técnica para entre as 4 tamén empezar a acompañar esta peza todas xuntas. E agradecer tamén ao equipo técnico daqui do Rosalía, que en todo momento, creo que é importante, porque en todo momento, calquera cousa que necesitamos estaban, pero vamos, absolutamente aí. E iso tamén se agradece. Pois estamos no arranque do proceso, como dicíamos, levamos 2 semanas en Teatro Ensalle, agora aquí 12 días, máis ou menos. A continuación, teremos, bueno, continuar co proceso, o que sí que temos fixado é unha semana de residencia en Casa de las Artes, en el Anís de la Sierra, que é un dos premios que recibimos no Certamen Coreográfico de Madrid, o ano pasado, e temos prevista a estrea xaneiro, febreiro do ano próximo, algún festival, bueno, non está pechado, pero está así axendado, previsto. E despois tamén falar da programación extendida que se fixo aquí a raíz das Residencias Paraíso, e dentro dela pois tuvemos a oportunidade de dar un dos seminarios que damos pois en algunhas ocasións, que é de Aikido aplicado á danza, non? É unha metodoloxía de como aplicar o Aikido pois
dentro do universo da danza contemporánea. Entón, tuvemos a posibilidade de dalo e, ademais, neste luxo de teatro, e foi unha gran experiencia. E moi enriquecedora para nós, porque tamén veu xente que xa ten un percorrido na danza e compartir experiencias e impresións sempre enriquece moito. Pois en relación ao noso traballo nas residencias Paraíso, sinalar que para calquera colectivo, para calquera compañía que empeza, é moi complicado moitas veces o inicio do proceso encontrar un espacio para traballar. Eso xa supón moitas veces unha dificultade, e entonces por esa parte agradecer a Teatro Ensalle, que sempre nos apoia, sempre confía no noso traballo e nos facilita sempre un espacio onde traballar. Vimos dali 2 semanas antes de ir para aquí, para Rosalía, e agradecer ao colectivo RPM que nos permitira esta residencia, porque xa é difícil encontrar un espacio. Para mí é un espacio como o Teatro Rosalía, que é unha maravilla e un privilexio estar aquí, ademais sesións de 8 horas, que permite un tempo que non é o habitual, períodos de 8 horas de traballo que permiten que te concentres de outra forma, que leves o traballo de outra maneira, que veas máis profundamente no traballo, e que o proceso de investigación teña ese tempo que moitas veces require e do que non dispós. E ademais tamén a programación expandida, que fixemos outro día unha sesión de Aikido para danza, ou a mostra que temos esta tarde, permite tamén que entren outras persoas, outros ollos, que non sexa sempre a dinámica a que nos leva a precariedade de usar en soledade un espacio X tempo, sino que permite que entren outras persoas, que a comunicación sexa outra, faise máis poroso o proceso, e permite que o proceso de investigación sexa máis rico, que non só sexa unhas horas de ensaio, sino que sexa un proceso con outra calidade e con outras condicións que habitualmente é moi difícil acceder a